Choque entre o Concello de Pontevedra e a Deputación. O alcalde envioulle unha carta ao presidente provincial exixindo que manteña a relación de respecto que sempre existiu entre as dúas administracións, pero o rexedor capitalino, feito de que ata 10 concellos da provincia recibiran no 2024 máis transferencias directas da Deputación que Pontevedra, é un ataque ao estatus da cidade. Que tal, saúdos para o vicepresidente da Deputación? Estas protestas do alcalde de Pontevedra son froito do nerviosismo e acúsao de estar xa en campaña electoral. Coñecemos máis datos dentro duns minutos. Antes, os titulares. A AMPA do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía amosa certo optimismo tras a reunión que esta mañá mantiveron na Xunta en Pontevedra. Segundo lles trasladaron, hai aberto un proceso para incorporar 3 novos autobuses á área de Vilagarcía, pero non lles concretaron se empregarán para solucionar a problemática do seu colexio. Continúan as movilizacións en defensa da sanidade pública. Este mediodía a concentración tiña lugar no Centro de Saúde da Pobra, onde dúcias de persoas exixiron a cobertura de todas as prazas de médico e a recuperación do servizo de urxencias en horario de tarde. Os salnés implantaron a rede de cargadores ultra rápidos para coches eléctricos. A Mancomunidade está detrás deste proxecto. Será a rede máis importante de Galicia, repartida polos 9 concellos da comarca, con 12 puntos dobres cun tempo estimado de carga de entre 10 e 15 minutos. Arranca unha nova edición do Programa Integrado de Emprego do Barbanzo. Os concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra volven colaborar na terceira edición deste plan que facilitará o acceso ao mercado laboral a 100 de persoas desempregadas. Encontros do programa Pontevedra Literaria. Escribir o que non se di foi o título do encontro que mantiveron no Pazo Provincial de Pontevedra Ledicia Costas e Jorge Volpi. O segundo encontro da programación foi hoxe con Laura Ferrero e Manuel Javois. Asuntos que tratamos agora mesmiño aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Abrimos as novas con sucesos para falarlles de que o equipo da Policía Xudicial da Garda Civil de Noia detivo a un veciño de Boiro o que se lle imputan 2 delitos de incendio forestal. A investigación realizada polos axentes do Instituto Armado no marco da Operación Darknoi iniciouse a raíz dos incendios que tiveron lugar a mediados de agosto nos lugares de Bermo e Mieites, pertencentes ao termo municipal de Boiro. Os primeiros indicios apuntaban a que foran intencionados. E unha vez analizada toda a información, logrouse a identificación do presunto autor destes lumes. Durante o rexistro que se lle realizou o seu vehículo, atopáronse un total de 8 chisqueiros. Por outra banda, a Garda Civil informaba tamén da investigación a un veciño de Gondomar como presunto autor dun delito de suplantación de identidade, outro de acoso e un terceiro de ameazas. Os feitos tiveron lugar a raíz das denuncias interpostas pola vítima no cuartel de Muros, comunicando ter sufrido ameazas telemáticamente. Ao parecer coñecer ao presunto acosador a través dunha coñecida rede social e tras rexeitar as súas pretensións de manter unha relación con el, comezou a acosala por teléfono. Ante as reiteradas negativas, o investigado realizaba pedidos de comida masivos a nome da prexudicada en diversos locais hostaleiros tanto de Galicia como de outras comunidades autónomas, utilizando un número de teléfono oculto, pedidos que nunca foron recollidos nin pagados. No transcurso da investigación e tras a análise exhaustiva da información recadada, os axentes lograron a súa identificación. Continúan as movilizacións en defensa da sanidade pública. Este mediodía a concentración tiña lugar no Centro de Saúde da Pobra, onde dúcias de persoas exixiron a cobertura de todas as prazas de médico. Tamén a recuperación do servizo de urxencias en horario de tarde. Dende que iniciaran as concentracións hai 2 semanas na Pobra, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza conseguiu que se atenderan parte das súas reivindicacións.
2 médicos veñen de incorporarse de xeito temporal para cubrir as vacantes, pero queda aínda unha praza pendente. Ademais da incorporación de todo o cadro de persoal médico composto por 7 facultativos, exixen que se retome a quenda de tarde no PAC, posto que os pacientes que presenten algunha urxencia entre as 3 da tarde e as 10 da noite deben desplazarse ao Centro de Saúde de Ribeira ou ao Hospital do Barbanza. O luns reincorporáronse 2 médicos, pero de todos os xeitos falta un médico. E sobre de todo, queremos que as urxencias que se están levando para Ribeira en horario de 3 da tarde a 10 da noite se volvan para a Pobra. Os pacientes da Pobra necesitan ter as súas urxencias no seu concello. Entón, pedimos que, aparte dos médicos que faltan, queremos que as urxencias de 3 a 10 da noite se volvan a implantar na Pobra. Ademais da precariedade en atención primaria, denuncian o incremento das listas de espera para especialistas, sobre todo no relativo a segundas consultas e revisións. Isto mesmo non está afectando só a atención primaria, está afectando tamén a especializada. Eu podíame poñer como exemplo, pero non a vou a facer. Pero si vou a dicir que levo máis de 1 ano e medio esperando por unha consulta. A sabendas de que a situación está moi mal, non? Entón, que pretendemos con estas manifestacións, estas concentracións? Pois, de alguna forma, facer un chamamento, digamos, cos gestores, representantes ou responsables da sanidade pública galega, que dunha vez por todas tomen a iniciativa de que isto se ten que gestionar ben, porque os afectados realmente somos o personal, os pacientes en conxunto, non? Entón, sería importante que tomaran dunha vez por todas partidas no asunto, porque o beneficio é para todos. Por estes motivos, seguirán a mobilizarse cada venres ás 12 ao carón do Centro de Saúde da Pobra. Optimistas pero sen baixar a garda, así saíron as representantes da AMPA do Colexio de Rubiáns de Vilagarcía da reunión que esta mañá mantiveron en Pontevedra. Foron convocadas a un encontro coa xefa territorial de mobilidade da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deporte para tratar a súa demanda, un cambio no transporte escolar que permita mudar os horarios do centro. Segundo lles trasladaron, hai aberto un proceso para incorporar 3 novos autobuses á área de Vilagarcía, pero non lles concretaron se empregarán para solucionar a problemática do Colexio de Rubiáns. As representantes da AMPA do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía saíron hoxe da reunión coa xefa territorial de mobilidade sen un compromiso concreto sobre as súas reclamacións, que o centro conte cun servizo de transporte escolar que se axuste ás súas necesidades reais. Non nos solucionan nada ao 100%, pero si nos dixeron que hai 3 autobuses a maiores para esta nova licitación, é que vamos por bo camiño. Dixéronlo tamén porque lle plasmamos papeles diante conforme na antigua licitación eran 14 buses e agora subieron 3 a 17. O único cole que ten problemas en Villarcía, porque máis son para a zona de Villarcía, é o noso de Rubiáns. O sea, blanco en botella, pero non o queren confirmar hasta que se cerre a licitación. Segundo explicaron, a licitación das novas concesións pechará o 30 de novembro. Despois será a empresa adxudicataria do servizo quen defina os horarios e rutas. Unha vez cerrada a licitación e a empresa teña eses 17 autobuses, vai a ser quen decida como reorganizar rutas, que eso tamén dixeron, foi así. Entonces, os autobuses están, pero depende de moitas cousas. Por iso, a AMPA saiu da reunión con esperanzas, pero sen certezas de que a problemática que o centro de Rubiáns arrastra dende hai varios anos vai a solucionarse. Segundo denuncian as familias, o horario actual non só dificulta a conciliación, tamén afecta a saúde dos cativos usuarios do comedor. Así poderíamos entrar ás 9:30 e ás 2:30 baixan todos para o comedor e salir ás 3:30 como ahora, e que teñen media hora escasa para comer. Por eso pedimos que empece antes o horario para así ter 1 hora para comer, que é o que din xa os, por exemplo, temos informes de pediatras e nutricionistas que din que teñen que ter mínimo 1 hora para poder comer, para digerir ben a comida e despois non ter problemas, porque tienen media hora escasa, non che dá tempo a comer, primeiro, segundo e postre, que a maioría dos meniños o postre veñen no autobús comendo, porque non dá tempo, nin de broma. Que hai que marchar pitando que se va al bus. Calculan que a adxudicación do servizo de transporte escolar podería resolverse entre os meses de decembro e xaneiro. Polo de momento, dende a AMPA do Colexio de Rubiáns non dan a batalla por gañada.
Imos agora con esa noticia coa que abríamos as novas. O alcalde de Pontevedra exixe á Deputación que manteña a relación de respecto que, asegura Miguel Anxo Fernández Lores, sempre existiu entre as dúas administracións. Pero o rexedor capitalino, o feito de que ata 10 concellos da provincia recibiran no 2024 máis transferencias directas da Deputación que Pontevedra é un ataque ao estatus da cidade. Nunha carta enviada ao presidente, Lores demanda a Luís López que remate con este trato que considera discriminatorio. O alcalde de Pontevedra insiste a Deputación discrimina a cidade no seu reparto de fondos. Non é unha cuestión de 4 pesetas máis ou menos, non é unha cuestión de disputas partidarias, sino que é unha cuestión de dignidade e de respeto polo estatus do Concello de Pontevedra. Segundo a liquidación do orzamento provincial do ano 2024, ata 10 concellos recibiron máis cartos que Pontevedra en transferencias directas. Ata a capital chegaron 2,5 millóns de euros. Pódense retorcer as contas, non? Metendo gastos propios da Diputación de Pontevedra. Bueno, faltoulle meter Príncipe Felipe tamén, os gastos, a contabilidade oficial nos capítulos 4 a 7 é teimuda. 2,5 millóns para o Concello de Pontevedra no ano 2024, mentras hubo 10 concellos da provincia que se lle transferiron cantidades superiores. Vigo encabeza a lista con 7,6 millóns de euros. Por enriba dos 3 millóns están Lalín e Vilagarcía. Tamén recibiron máis que Pontevedra, a Estrada, Tomiño, Sanxenxo, O Porriño, Moaña, Marín e Ponteareas. A Diputación de Pontevedra sempre tivo a consideración de tratar a cidade de Pontevedra como unha cidade que é a segunda en población de toda a provincia, pero ademais de todo eso é tamén a capital de provincia e a sede donde está ubicada a Diputación de Pontevedra. Pero en ningún caso, nunca, ningún concello con población menor que Pontevedra estuvo por riba ou lle pasou por diante ao Concello de Pontevedra. Non é a primeira vez que Fernández Lores traslada o seu descontento ao goberno provincial nesta materia. Hoxe deu un paso máis enviando unha carta ao presidente coas súas demandas. Ademais, tendeu a man a Deputación para negociar un equilibrio. Non ten nada que ver con este tipo de guerras institucionais, que non estou pola labor, pero sí que é síntome na obriga de defender os intereses de Pontevedra e de exixir o debido respeto ao estatus que o Concello de Pontevedra debe ter. Vanse dar todas as facilidades para estudiar alternativas, fórmulas que se queiran para resolver esta anomalía que discrimina gravemente o Concello de Pontevedra. Pois, pola súa banda, dende o goberno da Deputación cifran en 30 millóns de euros o investimento en Pontevedra nos 2 primeiros anos de mandato. Contan, iso sí, cartos destinados ao museo, á recuperación da Bienal ou á mellora da estrada de Tomeza e Figueirido, de titularidade provincial. Pero o vicepresidente Rafa Domínguez, estas protestas do alcalde de Pontevedra son froito do nerviosismo e acuso de estar xa en campaña electoral con pánico pola boa xestión do PP na Deputación. Segundo Domínguez, o investimento provincial en Pontevedra é enorme e asegura estar satisfeito co traballo realizado. O Salnés implantará unha rede de cargadores ultrarrápidos para coches eléctricos. A Mancomunidade está detrás deste proxecto. Será a rede máis importante de Galicia, repartida polos 9 concellos da comarca, con 12 puntos dobres, cun tempo estimado de carga de entre 10 e 15 minutos. No organismo comarcal falan dun proxecto estratéxico que sitúa o Salnés como referente. Con este proxecto, Salnés sitúase a vanguarda de Galicia do norte peninsular na implantación de instalacións de carga ultrarrápidas para vehículos eléctricos. O plan contempla a instalación de 12 estacións dobres nos 9 concellos da comarca. Do que vemos a nivel nacional, creo que a comarca que ten a sorte de poder ter tantos cargadores eléctricos en tan poucos kilómetros cuadrados, ¿no? Por lo tanto, creo que eso é un valor añadido en canto a este proxecto, aparte de que podamos tamén saber e entender que en materia de enerxías limpias, pues a liña pues vai un pouco por estes eidos, ¿no? Para esta comarca resulta un proxecto estratégico.
E resulta estratégico por unha cuestión de sostibilidade, por unha cuestión de que se queremos encauzarnos hacia esa senda 2030, se temos que reducir pois as emisións de carbono, se queremos que haya implantación do vehículo eléctrico, o primeiro paso é dotar de infraestructuras de carga ultra rápida. Destes cargadores salienta a velocidade de recarga, conseguindo completar o proceso con éxito en apenas 10 ou 15 minutos. Detrás da súa instalación está Iberdrola BP Pulse, cunha proposta que terá un retorno de 3 millóns de euros sen ningún custo para a administración. Presentaros a unha licitación que realizamos aquí e van realizar unha inversión nesta comarca de 1,8 millóns máis IVA. Estamos falando exactamente, invirten 2.178.000 euros en infraestructuras nesta comarca. A maiores, eles na licitación ofreceron un canon á Mancomunidade de Salnés de 43.201 euros para un período de 15 máis 5 anos. É dicir, a Mancomunidade de Salnés nos próximos 20 anos vai a recaudar, con concepto de canon, 864.000 euros. Esos 864.000 euros que lle facilitaron á Mancomunidade de Salnés? Comprar a nosa futura nave logística comarcal. O proceso de implantación dos cargadores xa está en marcha. De feito, só falta por instalar os de Cambados e a Illa. Calculan que nun máximo de 6 meses xa poderían estar todos operativos. Temos 80% da infraestructura montada, simplemente falta o punto final da conexión por parte da distribuidora para poder poñela en operación. Entonces, en poucos meses irán poñéndose en operación estas 12 ubicacións. Dende a compañía quixeron tamén felicitar a Mancomunidade por apostar por un proxecto que integre os 9 concellos, convertendo nunha proposta atractiva. Porque un dos problemas que hai na recarga, no despliegue da recarga pública, é precisamente en concellos pequenos que non teñen seguramente os medios para poder facer licitacións do despliegue da recarga pública, pois a Mancomunidade resolveu eso facendo unha integración. Hai 12 instalacións en 9 concellos diferentes, que eso pois é unha labor administrativa que seguramente eses concellos por separado non terían medios para, digamos, dispoñer desa infraestructura. Entonces creo que a labor da Mancomunidade Integradora foi vital. O contrato ten unha duración de 15 anos cunha prórroga de 5, terá un prezo estimado de 59 céntimos por kilovatio hora. A Escola Infantil de Ribadumia mellora a súa eficiencia enerxética. Actuouse na envolvente térmica, na climatización e na iluminación do edificio. O proxecto contou cunha achega de 120.000 euros da Xunta, cofinanciado con fondos europeos. Na Escola Infantil de Ribadumia están matriculados 100 de pequenos e o Concello está a estudar fórmulas para ampliar a súa capacidade. A Escola Infantil de Ribadumia foi obxecto dunha profunda reforma para reforzar a súa eficiencia enerxética. Aquí mellorouse o illamento térmico das fachadas, renovouse o sistema de climatización coa instalación dunha bomba de calor reversible aire-auga e sustituíronse as luminarias por outras con tecnoloxía LED. Se conseguiron os obxectivos precisamente de, ese SAT e todo, non? En materia de aforro enerxético, que se está notando precisamente ahora mesmo na factura, pois ese aforro, pois para nós é moi importante, non? E aparte, pois esa climatización ou eses equipos, non, de frío-calor que de alguma maneira manteñen as instalacións pois sempre a unha temperatura adecuada. Actuacións realizadas no marco da liña de axudas plurianual cofinanciada con fondos FEDER. A achega da Xunta ascendeu a 120.000 euros, o importe máximo previsto neste tipo de axudas. O Concello completou a reforma achegando outros 10.000. O ano pasado foi beneficiaria dunha axuda da liña de FEDER que temos para a eficiencia enerxética en instalacións municipais, cunha aportación da Xunta de Galicia de 120.000 euros, e conseguiuse a verdade que nos vamos cunha grata impresión porque se conseguiu efectivamente o que buscábamos na liña, non? Ter unha maior eficiencia nas instalacións municipais, se aislou exteriormente este edificio, se cambiou a bomba de calor, se fixo tamén unha maior eficiencia con luminaria LED e, polo tanto, cumpliu todas as expectativas que se acollen dentro desta liña. Nesta escola infantil hai matriculados 100 de nenos e nenas. O alcalde di ser consciente da alta demanda, polo que avanza que o Concello estuda fórmulas para ampliar a súa capacidade. O espacio é o que, tampouco hai tanto espacio, pero si estamos pensando, estamos traballando precisamente en poder ampliar, se é posible, pois estas instalacións. Eso estamos vendo, temos que ver cos técnicos como e de que forma, pois de alguma maneira se pode ampliar pois esta gardería
esta escola infantil de 0 a 3 anos, non? A axuda como a que recibiu Ribadumia beneficiou en conxunto 50 concellos galegos. O conselleiro da Presidencia avanzou que acaba de resolverse a convocatoria deste ano e que beneficia 50 novos concellos que se suman ao medio cento da anterior. E a Xunta anunciou hoxe un novo investimento de máis de 200.000 euros para mellorar os talleres de FP no Instituto Plurilingüe de Valga. Segundo indicou o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, tratase dunha actuación incluída nos orzamentos de 2026 do seu departamento. Román Rodríguez explicou que a medida busca incrementar a seguridade dos talleres de soldadura, garantir o bo funcionamento de todos os equipos e mellorar a eficiencia enerxética das instalacións. A intervención consiste na instalación de ventilación de gases nos talleres de FP de soldadura de atmosfera protexida e natural. Para iso, desmontaránse por completo as instalacións de ventilación de gases existentes nos talleres e instalaránse novos extractores, conductos e brazos de aspiración xunto coa instalación eléctrica necesaria para o funcionamento dos novos equipos. A previsión é licitar a obra ao longo de 2026. O Instituto leva formando profesionais nos últimos anos, creo que dun xeito moi positivo, brillante, e que posibilita que haya unha inserción prácticamente inmediata do alumnado que se forma aquí, que pasa a ser profesional, que pasan a integrar as plantillas das empresas do noso entorno. Isto implica que nos talleres do Instituto sexa necesario sempre introducir melloras para posibilitar o proceso formativo e que os mozos e mozas que aquí se forman poidan salir máis preparados e máis cualificados para desenvolver o seu traballo nas empresas do entorno, generar riqueza e crear, digamos, postos de traballo. Agradecidos á Consellería por estar ao lado deste instituto e facilitar, mellorar, digamos, a formación para poder formar mellor os alumnos que asisten aquí, ¿no? E ao mesmo tempo por darlle a noraboa ao novo equipo directivo do instituto e felicitalos polo traballo que veñen facendo. E a Deputación de Pontevedra investirá 3,6 millóns de euros para mellorar a eficiencia enerxética do Centro Infantil Príncipe Filipe. A actuación consistirá na mellora da envolvente térmica coa sustitución das carpinterías. Tamén se instalará unha nova fachada máis eficiente e moderna. O proxecto consiste basicamente nunha actuación sobre un dos principais edificios do centro, que é o que está a nosa espalda, o edificio que acolle máis números de servicios, onde está o centro infantil, a biblioteca, o comedor, a cociña. Bueno, poderíamos considerar que o edificio neurálxico do centro. O proxecto busca reducir o consumo de enerxía nun 50% e das emisións de CO2 nun 45%. Ademais das actuacións na envolvente térmica e na fachada, dotarase o recinto de iluminación LED, reformarase o acceso principal para que sexa accesible e mellorarase o sistema de evacuación de augas e os acabados interiores. A impermeabilización de patios e cubertas, a creación dunha nova zona de xogos e dunha sala polivalente e a construción dun aseo adaptado son outras das intervencións que a Deputación ten previsto realizar no Príncipe Filipe no marco deste investimento de 3,6 millóns de euros. E a volta da publicidade, achegámonos a Rianxo para coñecer o traballo que realiza a Plataforma pola Defensa do Monte, que integra a un total de 7 comunidades de montes do municipio. Pois aquí seguimos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A nova factoría de Stolzy Farm en Rianxo estará operativa en 2028. A firma investirá no proxecto máis de 40 millóns de euros e creará preto de 200 empregos directos. Satisfacción no seo do goberno rianxeiro ante o avance das obras da futura nave de Stolzy Farm no polígono de Té. Aínda que onte tiña lugar o acto simbólico de colocación da primeira pedra, hai xa meses que se iniciaron os traballos, coa previsión de que a planta poida estar operativa ao longo de 2028. As obras están moi avanzadas, calculan que estará rematado todo o proceso construtivo, incluída a futura nave, a principios do ano 2028, que nese momento poderá empezar a actividade, non?
Como dixo, nós estamos moi contentos porque no seu día se escollera Rianxo para levar a cabo este proxecto. Houve distintos momentos, desde o punto de vista administrativo, de todo o que conleva o desenvolvemento dun proxecto como este, que tiveron certa dificultade. Afortunadamente, coa colaboración entre as distintas administracións e traballando man a man coa empresa, conseguiron superar esas dificultades, e como dixo, hoxe xa están ali traballando, non? Vai supoñer un investimento no noso Consello de en torno aos 40 millóns de euros, e vai supoñer a xeración de en torno aos 170 postos de traballo directos, pero indirectos xerará moitos outros, non? De feito, como dixo, xa neste momento se está ali traballando, e son numerosas as empresas de ámbito local, comarcal, que están ali traballando xa no desterre, non? Este gran investimento pon de manifesto a transformación empresarial de Rianxo nos últimos anos, coa implantación de numerosas empresas e o 100% da superficie do polígono ocupado. Non fai moitos anos, o noso polígono estaba prácticamente baleiro, non había este ruído de factorías que escoitamos, non había coches e camións pasando diariamente. Hoxe a realidade é moi distinta, hoxe non hai xa parcelas disponibles, as parcelas, ademais, estáse traballando para levar a cabo novos proxectos, ou xa temos industrias que nestes últimos anos se asentaron, non? Por tanto, estamos noutra fase, afortunadamente, unha fase de asentamento de industrias, de despegue do noso polígono industrial, e iso interpélanos a seguir camiñando para buscar ese novo chan industrial que necesitamos. Unha das prioridades do presente mandato é a dotación de novo chan industrial, que precisaría dunha nova localización e o esforzo inversor doutras administracións. Arranca unha nova edición do Programa Integrado de Emprego do Barbanza. Os concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra volven colaborar na terceira edición deste plan, que facilitará o acceso ao mercado laboral a 100 de persoas desempregadas. Por terceiro ano consecutivo, os concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra volven colaborar na posta en marcha do Plan Integrado de Emprego para o curso 2025-2026. Trátase dun programa formativo e de capacitación laboral no que se impartirán contidos especializados en distintas áreas, tendo en conta a demanda das empresas da zona e o perfil dos alumnos. Vamos a formar a 100 persoas, homes e mulleres de toda a comarca. Bueno, eu creo que é importante desde o punto de vista empresarial que estemos apoiando con estas iniciativas ás empresas. Vai ser formación dos sectores productivos que temos na comarca e a demanda que nos están transmitindo as empresas da comarca, e que estamos facendo unha formación á carta para as empresas para tan pronto poden incorporalos, xa estean mediamente formados, non? Esta semana comezou o proceso de captación do alumnado coas inscricións e entrevistas. Ademais do Centro de Formación de Espiñeira, sede do programa, os técnicos desplazaránse ata os concellos da Pobra e Rianxo. Empezamos xa neste proceso de captación de persoas interesadas. Eu animo a todas as persoas que estén desempregadas a que se interesen por este programa que seguro que lles resulta moi interesante, e ademais haberá tamén nos próximos días os técnicos do programa desplazaránse aos concellos tanto da Pobra como de Rianxo para tamén facer estes procedementos de selección, non? Destaca este ano ademais a aposta pola renovación de contidos con nova oferta formativa como os cursos de firma digital, creación de páxinas web ou manexo de drons. Hai cursos novos, cursos que entran dentro dos clásicos, como poden ser o de cociña ou de pastelería, pero hai cursos tamén que están en este momento necesitados. A nosa comarca necesita xente formada en novas tecnoloxías, en confección de páxinas web, en inteligencia artificial, e todo este tipo de cursos tamén están no novo programa. O programa conta co financiamento da Consellería de Emprego, que achegou unha axuda de 220.000 euros para o desenvolvemento deste curso, cunha duración de 12 meses. Nas pasadas edicións, a taxa de inserción superou o 60%. Facemos de novo parada en Rianxo para coñecer o traballo que realiza a Plataforma pola Defensa do Monte, que integra a un total de 7 comunidades de montes do municipio. O obxectivo que buscan é avanzar cara a unha xestión sostible do territorio baseada na cooperación, a recuperación dos ecosistemas e o aproveitamento dos recursos locais de forma sostible. En definitiva, poñen en valor o rural, o tempo que se coida o medio ambiente e se revaloriza o monte.
A ola de incendios que no ano 2018 asolou Rianxo con centos de hectáreas queimadas en todo o municipio foi un punto de inflexión para as comunidades de montes do concello, que decidiron constituir a Plataforma pola Defensa do Monte. Integrada por 7 entidades, Cieitoso en Taragoña, Campelo, Isorna, Paradela, O Araño e Leiro, a plataforma ten como principal obxectivo buscar e avanzar cara a unha xestión sostible do territorio, baseada na cooperación, a recuperación dos ecosistemas e o aproveitamento dos recursos locais de forma sostible. Vimos traballando en conxunto xa case alá 2 anos, traballando no que sería esas labores de limpeza dos montes, dos nosos montes de Rianxo. As comunidades son a comunidade de Paradela, veciña, a comunidade de Montes do Araño, a comunidade de Montes de Campelo, Isorna e Leiro. Entonces, bueno, gracias ao traballo en conxunto, pois os frutos son visibles a día de hoxe nas comunidades de montes. Hai 2 anos, a plataforma, a través do Laboratorio Ecosocial do Barbance e a Fundación Ría, recibiu unha axuda importante de 2 millóns de euros de fondos europeos, grazas ao apoio da Fundación Biodiversidade, do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Este proxecto, que ven financiado con fondos europeos da Fundación Biodiversidade, fomos premiados, fomos un dos 33 proxectos premiados e recentemente un dos 16 mellores proxectos con este tipo de indicativos, non? Entón, bueno, as comunidades viñamos demandando a necesidade de esforzos en conxunto, de poñer un pouco de freo á evolución do eucalipto nos nosos montes, o control e eliminación de acacias. Bueno, vimos que era o momento, as directivas estábamos de acordo e foi un pouco eso que nos levou a apostar por esta subvención que xa vai case para 2 anos hora de traballo. O proxecto aposta por un modelo de xestión distinto, que non busca só a venda de madeira, senón darlle un uso ao monte máis multifuncional, con outro tipo de aproveitamentos, como é o caso do agrogandeiro. Nós sempre fomos partidarios de darlle outro enfoque xeral ao que sería os montes. Os montes non poden ir encamiñados a sempre a venta de madeira, máis a venta de baixa calidade, como pode ser o eucalipto ou como pode ser o piñeiro, e si darlle outro uso ao monte máis multifuncional. O sea, a gandería ten cabida no mantemento dos nosos montes, é fructífera e produtiva e economicamente tamén é sostible. Como retos de futuro, a plataforma márcase a busca de novos apoios das administracións para seguir adiante co seu traballo, incrementando o número de hectáreas de silvipastoreo, ou introducindo novas iniciativas como pode ser o valado virtual para a gandeiría vacuna. En definitiva, acadar unha maior produtividade do monte. Máis asuntos, reunión do sector termal de Galicia na Toxa para avanzar no desenvolvemento do proxecto Galicia Spa Pilgrimage. Trátase dunha iniciativa impulsada por Turismo de Galicia que une o termalismo coas rutas xacobeas como novo produto estratéxico para impulsar a desestacionalización e fortalecer o posicionamento internacional de Galicia. No encontro participaron representantes dos principais balnearios, talasos e hotéis termais de Galicia, así como operadores turísticos interesados en formar parte desta iniciativa que integra saúde, natureza e espiritualidade. O proxecto terá o seu debut internacional o vindeiro mes de novembro en Nova York, onde haberá unha xornada organizada por Tour España para afondar na promoción no mercado americano. Ademais, no marco desa visita, Turismo de Galicia realizará unha presentación do produto Galicia Spa Pilgrimage a operadores turísticos na que se exporán as potencialidades do termalismo galego vinculado ao Camiño de Santiago como producto de benestar e espiritualidade. Reunímonos co sector termal de Galicia, co sector dos hotéis balnearios e da talasoterapia, para falar de propoñer produtos que poidan ser ampliables para a oferta turística de Galicia e poderlos ofrecer a gran demanda turística que se está xenerando desde o punto de vista internacional. Galicia cada vez é un destino máis internacionalizado, xa superamos o 30%
de visitantes estranxeiros e creemos que o sector termal pode ofrecer pois produtos que sexan atractivos para esta demanda. Este 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, Pontevedra contará maltratadores en lugar de víctimas. Inspirado polo caso da francesa Gisèle Pelicot, o Concello decidiu na campaña deste 2025 mudar a vergoña de bando. Segundo os datos recollidos, entre o 2015 e o 2024 contabilizáronse en Galicia case 13.000 homes condenados por sentenzas firme por violencia machista. No 2024, o caso de Gisèle Pelicot sacudía o mundo. Seu exmarido foi condenado a 20 anos de cadea por drogala, violala estando inconsciente e convidar a máis de 50 homes para participar nestas agresións durante 10 anos. Todos eles foron tamén condenados. Agora esta historia inspira a nova campaña do Concello de Pontevedra pro 25N. Ela, fronte un acto que conmocionou a todo o mundo, ensinounos que a vergoña tiña que pasar e que traspasar a outro bando, que é onde se exerce a violencia sobre as mulleres. Por iso, este 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, Pontevedra contará maltratadores en lugar de vítimas. Segundo os datos recollidos, entre o 2015 e o 2024 contabilizáronse en Galicia 12.976 homes condenados por sentenzas firmes por violencia machista. Houbo 4.500 delitos de tráfico de drogas en Galiza nos mesmos anos. E se o tráfico de drogas é un problema social e a ninguén se lle ocurre cuestionalo, como estas cifras de máis de 12.000 maltratadores, insisto, con sentencia firme, con sentencia condenatoria, non nos leva a botar as mans á cabeza. O Concello acompañará esta campaña dunha programación que comezará xa o 30 de outubro. Ás 12 despregarase a instalación artística co lema da campaña. Haberá tamén 4 faladoiros con mulleres representativas para reflexionar que se pode facer para combater a violencia machista. Tamén se proxectará o día 17 de novembro no teatro o documental de Mabel Lozano sobre a explotación sexual. Constantemente na loita contra a violencia machista, outras mulleres teñen que poñer o corpo e nos parece que ese recoñecemento é importante porque grazas a mulleres como Ana Marcos ou Iria Piñeiro hoxe podemos falar con máis liberdade ou case con máis liberdade do acoso e do abuso sexual. Durante o mes de novembro haberá outras actividades como o ciclo de pioneiras no marco da programación previa aos Premios Feroz ou un concurso de defensa persoal e empoderamento. Ademais, o luns 17 no pleno darase lectura a declaración institucional co gallo do 25N, que este ano correrá a cargo da quenda de oficio de violencia de xénero do Colexio de Abogados. Escribir o que non se di foi o título do encontro que acolleu onte o Pazo Provincial de Pontevedra. No marco do programa Pontevedra Literaria, os escritores Ledicia Costas e Jorge Volpi compartiron reflexións nunha mesa redonda conducida pola xornalista Paula Montes. Un espazo de diálogo e inspiración no que os dos autores intercambiaron experiencias, 11 consellos para a mocidade da provincia que ten vocación escritora. Un encontro no que tamén houbo música co piano de Andrea García. O segundo encontro da programación foi hoxe. Desta volta sentaron no escenario Laura Ferrero e Manuel Javois cunha reflexión sobre as fronteiras entre o xornalismo e a ficción. O certo é que eu sempre souben que quería ser escritora, sempre souben que quería escribir. Eu escribín as miñas primeiras novelas que, por fortuna, non viron a luz e non deben vela cando estaba rematando a escola e empezando o instituto, educación secundaria, entón o de Dereito veo despois. Yo siempre he dicho que para mí estudiar Derecho fue un error histórico. Y en efecto, convencido no solamente por mis padres, que por supuesto, sino también por haber tenido buenos maestros de Derecho en la escuela preparatoria, como se llama en México, antes de la universidad, y por mis propios compañeros. Decidí estudiar Derecho cuando yo ya, para ese momento, desde los 16 años, sabía que lo que quería era dedicarme a la literatura.
Ademais de teatro e numerosos actos literarios, a 27ª edición das Xornadas Valle Inclán da Pobra inclúen unha exposición que xa se pode visitar na Casa da Cultura. Baixo o título Castelao, a satisfacción de Valle Inclán da estrea mundial de Divinas Palabras o Exilio, a mostra explora os vínculos entre os dous escritores a través de textos, fotografías e ilustracións. Así, con esta exposición, imos ir marchando. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Vémonos o vindeiro luns.